Presentarvos a Celia Castro Fernández, catedrática xubilada da Escola de Arte e Deseño Ramón Falcón de Lugo, que figura entre os pioneiros na promoción das rutas xacobeas e o estudo do seu legado artístico. Xa está vencellada, digamos, a estes estudos desde a época de don Elías Baliña. De feito, é membra fundadora da Asociación de Amigos do Camiño Santiago na provincia de Lugo e tamén da Asociación do Camiño Norte. Celia Castro, que fala na casa pola súa condición de ribadense, estudiou Xeografía e Historia na Universidade de Santiago de Compostela. Especializouse en Historia do Arte e fixo as subespecialidades de Historia do Arte Antigo e Medieval e tamén de Museoloxía. A ponente falarános hoxe sobre os capiteis da Catedral de Mondoñedo, que sabedes que tamén, obviamente, está no Camiño Norte, é monumento da UNESCO, destes capiteis da Catedral de Mondoñedo é o programa iconográfico, un tema que xa analizou no seu libro Estudio iconográfico e estilístico dos capiteis da Catedral de Mondoñedo, que editou en 1993 a Diputación de Lugo. Recentemente, Celia Castro presentou unha tese doutoral na Facultade de Humanidades de Lugo sobre a influencia da fotografía na pintura dos artistas do círculo de Federico Madrazo, entre os que se encontraba o ribadense Dionisio Fierros. Tamén é autora do libro Pintura e Fotografía no século XIX, unha obra editada por Hércules Edicións no 2018, na que afonda na estreita relación entre a pintura e a fotografía en España no século XIX e a importancia que tivo esta última no proceso creativo de moitos pintores. Ademais, escribiu alrededor de medio cento de artigos en revistas especializadas como Lucencia, Artesonado, Croa ou Budesinos, a maior parte sobre arte medieval e pintura galega, con especial atención a artistas vencellados a Ribadeo, como o xa citado Dionisio Fierros, Amando Suárez Couto ou Benito